local. Televisión de Cerceda. Qué tal? Saúdes, moi boas tardes, señoras e señores. imos ca información nesta xornada de martes, día 9 do mes de maio. Hoxe les vimos a falar de teatro. Este domingo hai teatro para todos os públicos de xeito gratuito, pois pues, se queren anotar, non teñen que facelo. Poden achegarse ali e disfrutar da obra de teatro. Falaremos da proba carreira e andaina chamada Os 11 nas vías, que será este próximo sábado e xa son máis de 400 as persoas anotadas. Falaremos tamén do terceiro certamen de fotografía con motivo do día das letras galegas están a tempo de a presentar as súas fotos. Recordaremos que sigue aberto plazo para anotarse na festa da terceira edade e superan xa as 500 persoas. Falaremos de a presentación do Partido Popular que terá lugar este sábado, de un paso máis que se dá para a construción da planta de hidróxeno verde aquí no noso Concello. Lembramos tamén que Cerceda acollerá a proba deportiva de obstáculos Poseidón Reis, con moita xente xa anotada. E recordamos que está aberto plazo para a reserva de praza na piscina municipal para que as persoas que queren manter a mesma plaza no mesmo día, na mesma hora. Para novas plazas abrirá a partir do día daza 6. Hai festas xa para, os próximos, para as próximas semanas, haberemos cales, incluso algunhas xa, co cartel anunciado e recordamos que mañan haberá unha rolda de prensa para presentar o Campeonato Galego de Ciclismo contra Reloxo que terá lugar o día da Zasete aquí en Cerceda. En canto o tempo para mañan iremos mellorando, en canto as nubes pois irá vendo menos nubosidade, o anticiclón irá facendo máis forte e o sol mañan pola tarde podría incluso ser protagonista. Comenzamos a crónica da xornada falandolles de que este domingo, día 14 de maio, a 6 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, hai teatro para todos os públicos, unha cita para os amantes do teatro, para os amantes de, de esta arte que poden disfrutar de xeito gratuito. O domingo, este que ven, 14 a 6 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, representarase a obra Lázaro de Tormes, da compañía Pedras de Cartón, unha obra para todos os públicos. É a historia do Lazarillo de Tormes contada sen palabras e con máscaras. Teatro familiar, eh, de original, bonito, espectacular para aqueles que queiran disfrutar de esta obra de teatro. Este domingo, tomen nota, de xeito gratuito, teñen que achegarse ali o Auditorio Municipal e presenciar a partir das seis da tarde esta obra, Lázaro de Tormes, da compañía Pedras de Cartón, para todos os públicos, teatro familiar organizado polo Concello a través da Concellalía de Cultura. Máis temas, falamos agora de unha proba de, de deportiva, eh, tamén de socialización, como é unha carreira e unha andaina. En este caso, como xa vimos anunciando, Este próximo sábado celebrase a carreira e andaina a chamada os 11 nas vías. As 11 nas vías, donde xa temos, xa hai, xa pechou o plazo para inscribirse, 270 persoas inscritas para a carreira de todas as edades, incluso nenos e nenas, e 190 persoas inscritas para Andaina. En total, 460 persoas inscritas para disfrutar aquí en Cerceda desta carreira e desta Andaina. Este sábado, día 13 de maio pola tarde, no albergue na antigua estación de Queixas Cerceda. Aí se vai a celebrar a saída e a chegada tanto da carreira como da Andaina. Os horarios serán a partir das 5 da tarde iniciaránse as carreiras dos máis pequenos. Logo ás 6 iniciarase a carreira os 11 nas vías, que é unha carreira cun percorrido mixto de asfalto e de trail en dirección á estación de Queixas Londoño e de volta. E tamén pouco máis tarde comenzará a andaina chamada Paseo pola vía dende a estación de Queixas Cerceda pola vía verde uns 4 km, 2 de ida, 2 de volta. Eso será insistimos todo para este sábado xa preparado e organizado onde estará aberta tamén a cafetería da eh, do albergue eh, por parte da empresa concesionaria. Lembrar que o clube Atlética Silva, o propio albergue da estación e o Concello de Cerceda organizan todo este evento que mestura Pois, zonas de carreira, de trail, de baixa dificultade, mestura eh, andaina pola vía verde, nenos e nenas, tamén terán as súas probas e carreiras nesta área de descanso, na antiga estación de Cerceda queixas que é rehabilitada xa como albergue turístico non que e, pouco a pouco irá facendo cada vez máis actividades. Como decíamos para ese día a cafetería tamén estará aberta. Na carreira colabora tamén coa Asociación Española contra o Cancro na investigación oncolóxica. Nas inscripcións parte das mismas o precio vai destinado a esta colaboración colaboración coa Asociación Española de Loita contra o cancro. Imos escoitar agora un extracto da rolda de prensa de presentación desta proba donde estaban presentes o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e tamén o responsable da empresa concesionaria do albergue, Miguel Cairos. A proba os 11 das vías, que é un evento co cal agardamos dinamizar ainda máis toda a zona que ten que ver coa Vía Verde e coa posta en marcha do albergue, en consecuencia, poñer en valor a conexión entre Cerceda e Santiago de Compostela a nivel de tránsito peonil, sen tránsito motorizado, e tamén poñer en valor a interconexión a que sempre facemos referencia, do paseo fluvial do Cebedo, coa zona do Xardín Botánico e do Parque Acuático. Se isto lle sumamos o recurso do lago, é certo que Cerceda é unha zona moi posicionada para os deportes de resistencia. E así está sendo. Este é un exemplo máis, e iso valorámoslo moi positivamente, sobre todo porque hai moitísimas persoas da Cerceda que están tomando parte en deportes de resistencia e, ademais, están a facer moi ben. Iso é algo que nós valoramos. O deporte, en definitiva, é resiliencia, é persistencia, é traballo, é colaboración, é superación, é moito máis neste tipo de iniciativas como é este trail. A idea sempre é a todo ese recurso que antes comentaba e a todos esos puntos que hai que poñer en valor, poder dotalos de eventos, como é o caso, porque esos eventos son o que lle dá colorido, son o que lle dá sentido, é algo polo que hai que apostar. Esa liña ascendente a nivel de eventos vai ser a que poña ainda máis no mapa se cabe a zona e vai ter un impacto, sen dúbida, sobre o noso territorio e tamén a nivel de orgullo colectivo, que iso é algo que fago referencia moitas veces e é algo que lle damos moita importancia tamén, porque que nos sintamos orgullosos do que temos e das cousas que poñemos en marcha, animar a todo o mundo a que beña. non fai falta ser profesionais, eu creo que é un evento que aglutina todo, de algún modo aglutina a colaboración solidaria, aglutina a visibilidade de recursos turísticos de interese, aglutina, por suposto, a esencia do deporte, que fai fin capé nos valores que antes citaba, é que, polo tanto, ten que ter unha importancia vital na nosa sociedade, é máis nun momento como neste, non? Hai un refrán popular que di co corpo canto menos fai menos quere facer co cal sempre hai que intentar moverse e tomar partida en eventos deste tipo eu probablemente non tome partida pero si sí estarei ali presente para animar e eh, para ver a, a todas as persoas que participen Nos cando nos plantexamos por primeira vez eh, eh, eh o equipamento do albergue de Cerceda eh, foi moi eh, na liña que comentou Juan. Vimos moitas posibilidades de, de facer eh, cousas que poñeran en valor a Vía Verde, eventos, etc. Eh, bueno, pois sen, sen prisa pero sin pausa, eh, xa plantexamos eh, o primeiro que é esta carreira, os 11 das vías, eh, a data é o 13 de maio, eh, É eh, un trail Bueno, un trail de, para iniciarse no trail, porque ten eh, tramos que sí si, son de trail, pero eh, de técnica xinxela, eh, despois tamén algún, ten algún pequeno tramo de, de asfalto, eh, o que pretendemos é eh, eso, poñer en valor eh, a Vía Verde, o tramo de conexión que vai desde, desde a estación de Queixas Cerceda hasta, hasta a estación de Queixas Londoño. Eh, máis ou menos, aproximadamente son esos 11 kilómetros de, de ida e volta e, como queremos que sexa un evento eh, familiar que poida participar todo, toda a xente que queira e non só os que queren correr, pois plantexamos tamén carreiras de pequenos que serán un poquinho antes, plantexamos tamén un paseo pola, pola Vía Verde, no tramo que vai desde, desde o albergue, que son dous km de, de ida, dous km de volta, e todo eso pois, un sábado pola tarde que, que pode ser eh, xerarse un ambiente eh, moi propicio para as familias e para pasar un bo rato deportivo. Pois pues aí teñamos as verbas de Miguel García, da empresa Cairos, que se encarga do albergue, tenga concesión do albergue, e tamén o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Cambiamos de tema. Falamos agora do certamen de fotografía do Día das Letras Galegas que volve a organizar o Concello por, por terceiro ano consecutivo e o terceiro certamen de fotografía do Día das Letras Galegas 2023, en este caso, con motivo precisamente da Semana das Letras Galegas, a semana que ven, o día 17 de maio, que é festivo, e que se adica este ano a Francisco Fernández del Riego, o Concello de Cerceda organiza o seu terceiro certamen de fotografía das letras galegas, donde a lectura e a natureza van da man. Poden participar todas as persoas empadroadas no Concello de Cerceda que teñen que presentar unha fotografía na que debe de verse de xeito claro o libro que se está a ler, que sexa en lingua galega e un espazo no que se atope que este situada dentro do Concello. A imaxe debe ir acompañada dos datos persoais da persoa que aparece na fotografía, nome, apelido e idade. A persoa que achega a fotografía debe ser maior de edade, estar empadrado no Concello, e o título da fotografía será unha frase que resuma o motivo da elección do libro e o lugar. Teñen que achegar a fotografía por correo electrónico a dirección cultura.cerceda.es E teñen de prazo ata o vindeiro venres 19 de maio, venres 19 de maio ás 2 da tarde. O xurado, que está composto por membros técnicos de área de turismo e cultura do Concello de Cerceda, valorarán a calidade e a originalidade. O resultado do certamen da fotografía se dará o mércores 24 de maio a través da aquí da radio e televisión de Cerceda e das redes sociais do propio concello. Todas as fotografías serán expostas na Sa Desexición Xosé Neira Vilas na biblioteca municipal eh, na fotografía, lembren, é imprescindible que se vexa claramente o libro en galego e o recuncho dentro do noso concello. A foto premiada no certamen de fotografía levará de regalo un libro electrónico. Volvemos a falarlles un día máis da festa da terceira edade, da festa social de Cerceda, que xa queda menos para poder celebrala un ano máis. Xa son moitas donde os veciños do noso concello, os maiores, principalmente os xubilados, teñen un día especial para celebrálo con un gran xantar de xeito gratuito e unha tarde amenizada por música. En concreto, en canto ás anotacións, xa son 510 as persoas inscritas á primeira horas da mañán. 510 per persoas inscritas á primeira horas da mañán. As previsións son de que poden chegar incluso a 600. Os veciños e veciñas que se acheguen a disfrutar deste xantar. Será o sábado 20 de maio, por pois se ainda alguén non se anotou que está a tempo, sábado 20 de maio na Polideportiva de Limeisa, no Piñeiro, A partir da unha e media, dúas da tarde, comenzará ese gran xantar e pola tarde haberá tamén música, tamén serán recibidos polos gaiteiros. O menú será a base de la con a feira, polvo a galega, polvo a feira e churrasco con postre de queixo, larpeira, tamén antes hai ensalada, viño, agua, refrescos, etc. Teñen hasta este Benres día 12 de maio para inscribirse. Este Benres 12 de maio sería o último día para inscribirse. Poden facelo por teléfono a través do 981-68-60-68, por teléfono, no 981-68-60-68, ou de xeito presencial na terceira planta do Concello no Departamento de Servicios Sociais. Cambiando de tema, dentro da vida política municipal, este sábado, día 13, vai a ter lugar a presentación da candidatura a Seleccións Municipais do Partido Popular. Serás 9 da noite no Auditorio Municipal coa presencia de Diego Calvo, vicepresidente segundo da Xunta e Consello de Presidencia. Estará evidentemente o candidato a Alcaldía de Cerceda, David Lamas. Eso será este próximo sábado, día 13, presentación do Partido Popular. Falamos agora de a industrialización que se vislumbra aquí no noso Concello. Un paso máis para a planta de hidróxeno verde. A semana pasada, na Turgi, Reganosa e Repsol iniciaron xa os trámites para a construcción da futura planta de hidróxeno verde aquí en Cerceda. A instalación se vai a ubicar nos terreos que na actualidade alberga a planta térmica, a antigua planta térmica, cuyos traballos de desmantelamento van a finalizar como moi tarde na primavera do próximo ano. As tres multinacionais solicitaron permiso a Aguas de Galicia, ente dependente da xunta para a concesión do suministro de agua dos embalses próximos á central, donde xa se utilizaba esa agua para a propia central. A agua que é fundamental para a electrolisis de hidróxeno renovable, a agua é unha materia prima indispensable para a futura fabricación do hidróxeno verde. Agora, as tres promotoras teñen de plazo nun mes para presentar ante a xunta toda a documentación concernente a esta fase do proxecto. A inversión prevista nunha primeira fase ronda os 70 millóns de euros e a posta en marcha quedou fixada si todo marcha segundo previsto

A idea inicial das promotoras é que toda esta produción xerada vaya destinada á refinería de Repsol na Coruña, unha instalación que emprega grandes cantidades de hidróxeno para o seu refinado de produtos petrolíferos, pois con este proceso se elimina o azufre na posterior fabricación de combustibles. Todo a punto a que a enerxía renovable que se usará nesta planta vai a proceder dos parques eólicos que se levantarán na zona, dous en concreto, ambos feitos por Naturgy. Son 70 megavatos de potencia e outros 70 millóns de euros na inversión conxunta prevista. A factoría proxectada por Naturgy Repsol e Reganosa nos terreos da antigua térmica de Meirama terán unha potencia inicial de 30 megavatios, pero se podería aumentar ata 200, eso sí, incrementando tamén a inversión noutros, 70, noutros 300 millóns, 70 iniciais e 300 en total. Eh, se está previsto, por lo tanto, que en Cerceda se produzcan máis de 4000 toneladas de hidróxeno renovable ao ano, nunha primeira fase que podría alcanzar os 30.000 cando a instalación se atope a pleno rendemento. Eh, de xeito paralelo e ademais da refinería galega, o hidróxeno renovable fabricado aquí en Terceda se empregará para outras industrias e movilidad, nos vehículos, ese xa tratará tamén na rede gasística para ser mezclado co gas natural. A futura planta de hidróxeno verde non será, lembren, o único proxecto que se vai acometer de xeito conxunto por estas tres empresas aquí no noso Concello, co apoio administrativo e ca subvencións europeas. Nesta se vai a executar tamén outra empresa de aproveitamento eh, para facer tamén eh, enerxía cos purins procedentes de bovino, porcinos e avícolas das granxas galegas. Outra empresa grande de certa magnitude que se ubicará aquí no noso Concello unha futura instalación tamén que o vai a xerar o igual que en anterior eh, moitos postos de traballo. Valoranse en total o redor de 600 postos de traballo de maneira directa e indirectos ainda máis. Eh, lembren que queda pendente tamén, donde tamén haberá moita posibilidade de traballo e de eh, avance eh, tecnolóxico para o noso concello como pode ser tamén a planta o mellor dito a, en si, sí, bueno, mellor, podemos falar, planta de xeración de enerxía a través da enerxía hidráulica que se vai a ubicar tamén no lago das encrobas. Ímonos a outro xunto, a falarlles desta proba, pois é don Reis Cerceda, unha proba que cada vez colle máis nome no panorama nacional, xa que se trata de unha proba de obstáculos singular, porque ten como punto central un parque acuático, e que se vai a celebrar o sábado 27 de maio, e a segunda edición, e como ben nos comentaba Álvaro Sánchez, o seu mentor, xa esperan superar a 600 persoas do ano pasado e chegar incluso a 700 ou máis. Será na mesma localización, no parque acuático, haberá máis obstáculos, ata 50 en todo o percorrido que rematará no kamikaze. Hai categoría élite, popular, con franxas de edade diferentes, un circuito ronda eses 11 km con 50 obstáculos, donde moita xente se anota por equipos, por a nivel individual, para disfrutar e pasalo ben. Poden inscribirse en Championship Norte. Nesa web, aí poden inscribirse, lembrando que aínda está o prazo aberto e que se vai a celebrar o 27 de maio, sábado, aquí en Cerceda. Lembramos yes, que a piscina municipal de Cerceda ten aberto o plazo para todas aquelas persoas que queran renovar a plaza que xa teñen para manter o mismo día e a mesma hora na próxima temporada. Este plazo remataría o vindeiro 15 de maio. Ese sería o último día para reserva de plaza para que as persoas que queiran manter a plaza. Para novas reservas de plaza, en este caso, sería do 16 ou 31 de maio. Aí sería para novas plazas ou aquelas persoas que queiran cambiar de día ou de hora para a próxima temporada. En calquera caso, A solicitude de nova plaza ou renovación de plaza teñen que facelo polas tardes na piscina municipal. Estas tardes, ali, teñen que facer esa reserva de plaza. Logo, máis adiante, para facer a inscrición definitiva, terán que facelo durante todo o mes de xuño no registro do Concello, de xeito presencial, na planta baixa da casa consistorial ou a través da sede electrónica na web municipal. Lembrar que os abonados á piscina sin cursos teñen que facer o rexistro de novo a inscripción no mes de setembro, cando comence a temporada. Tamén lle falamos de festas porque xa comenzan as festas habituais de toda Galicia, pero tamén habituais aquí no noso Concello na época estival. As máis inmediatas son as festas de encrobas que xa teñen o cartel publicado, pero tamén o Espíritu Santo na Silva o cartel das festas de Encrobas, pois pues que serán os días 26, 27 e 28 de maio, haberá unha carpa para disfrutar, por exemplo, eh, lembren que son as festas da Peregrina de Santa Lucía, o Benres 26 a Iberbena co orquesta Los Satélites e tamén o DJ Gus. Eso será o Benres 26 cos satélites. Sábado, na sesión Bermú en na Verbena estará a Arena Musical. Esta será a encargada Arena Musical que pola noite volverá a estar tamén acompañada, eh, en este caso, de un dúo. Por último, o domingo, haberá so sesión Bermú donde estará o dúo de vicio. Por a parte Na Silva, que ainda non coñecemos o cartel, pero sí sabemos que Na Silva o sábado 27 hai unha gran verbena onde estará a orquesta París de Noia e os coleguitas. París de Noia, insistimos, unha das orquestas máis destacadas do panorama galego, estarán na Silva nas festas do Espíritu Santo o sábado 27 acompañada cos coleguitas en canto sepamos o cartel así tamén o anunciaremos. En queixas, a comisión xa está traballando dende fai tempo e serán as súas festas o 24 de xuño, 24 de xuño, e logo as festas grandes o 1, 2 e 3 de setembro. A Comisión de Festas de Queixa xa comenzou a semana pasada a pedir a colaboración dos veciños polas casas. A Comisión de Festas de Cerceda tamén xa ten organizadas os días das súas festas. A Comisión de Festas de Cerceda anuncia que o San Antonio, o San Antón, será o día 10 do vindeiro mes de xuño mentras que as festas do Carmen serán os días 14, 15 e 16 do mes de Xullo. Por a súa parte, a Comisión de Festas de Xesteda xa anunciou tamén as festas de San Pedro, que serán o primeiro día de Xullo, un de Xullo, festas de San Pedro en Xesteda, donde tamén estaremos pendentes do cartel. Por último, nos queda tamén as festas en Meirama, que son en setembro, e que tamén de momento ainda non conocemos o cartel. E por último, falamos dese campeonato galego de contrarreloxo de ciclismo que vai acoller aquí Cerceda o mércores día da día festivo, día das letras galegas. Mañán, a unha da tarde, haberá unha rolda de prensa aquí no noso Concello entre o presidente da Federación Galega de Ciclismo e representantes do Concello, unha rolda de prensa que será mañán na que presentarán esta prova. Lembre, Cerceda acollerá o mércores 17 pola mañán a partir das 10 o campeonato galego de eh, ciclismo de contrarreloxo, campeonato galego de contrarreloxo individual de ciclismo, nas categorías de ciclismo adaptado, élite sub-23, junior, cadete e máster femenino. O percorrido será Cerceda a Silva, saindo do campo da feira e a volta, polo que a estrada Cerceda a Silva estará pechada varias horas ao longo da mañá. En canto tempo, mañán Mércoles Galicia queda na influencia das altas presións con ventos de componente norte que traerán aire máis fresco. Así, mañán agardamos ceus parcialmente cubertos canto máis o norte de Galicia, e a, ah, no resto da comunidade os teus estarán te pouco nubrados ou despexados con nubes altas. As temperaturas sufrirán un descenso del entelixeiro a moderado debido a esos ventos do norte e o vento soprará frouxo do norte con intervalos de moderados nas rías baixas. Pois co tempo rematamos o informativo nesta xorrada. Mañán voltamos. Saudos na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Iris e na redacción en que falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.